Martín, en función de todo o que estás aí, dinos do que hai de aí que sea pós-Bravú. Pós-Bravú? Do que hai aí? Os juegos, porque Bravú botou moitos juegos. Claro, porque o Bravú así... O Bravú, a ver, Bravú chamábase já a carne do porco sin capar. Esta tortilla vai saber a Bravú porque leva moito juego. Non hai nada máis simbólico aí, por aí, que sea pós-Bravú. Pataca, espera, supermercados Brais. Non, Bravú é supermercados único. Único, que tiña a tua tía. Non hai nada aquí que sea pós-Bravú. Que opinas do pós-Bravú, Anxo? Despois de mandarte... Despois de mandarte un cocidazo así guapo un domingo... Do pós-Bravú... Non leva así hasta incluída, pero me parece que tens que facer unha proposta para meter unha siesta na filosofía do pós-Bravú. Estamos asistindo á fundación do pós-Bravú. Todo colle no pós-Bravú, hombre. Todo colle no pós-Bravú. Hasta colle o bicho ese. Isto é pós-Bravú, tío. Isto grabas unhas jaitas.